Bueno, hoxe saímos ás rúas de Compostela para coñecer cal é a opinión dos obradoiristas sobre a nova plantilla e cales son os obxectivos que ten a plantilla este ano. E tamén a poder ser cal é o seu partido favorito deste ano. Así que, adiante. Bueno, pois xa encontramos a un obradoirista por fin, estamos con... Iago, boas. Bueno, vamos a falar da plantilla. Que opinas da plantilla? Que virtudes lle ves e que defectos? Bueno, eu creo que como virtudes é que ao final estás mantendo o bloque do ano pasado, que constitúe, creo que neste caso, de 7 xogadores, ao final tes ese bloque compacto que xa está un pouco adaptado aos sistemas de EPI. Como defectos, igual, decir que estamos apostando moito por xogadores que non sabemos como van a rendir. Ao final, é o que ten ser un dos presupostos máis baixos e, bueno, eso é o que considero. Vale, algún xogador que penses ti que vai ser importante ou revelación no Obradoiro deste ano? Creo que a revelación vai ser Brandon Childress, o base que ven da Liga Turca. Vale, boa aposta, veremos. E despois, que partido para ti é o máis especial nesta volta á ACB? Bueno, Obradoiro Breogán, sempre. É o que máis esperamos todos os obradoiristas, creo. E, por exemplo, o partido do Obradoiro Girona con a volta de Moncho? Tamén. Teño ganas de ver a McClung tamén, que é un fichaxazo, a verdad, pero sobre todo que volva Moncho para que o recibamos como se merece. E por último, a primeira xornada non se sabe o calendario, a quen che gustaría enfrentarte no primeiro partido na volta da ACB? Gustaríame un Obradoiro Coruña na primeira xornada, en Sara, a poder ser. E que crees que vai pasar? Que crees? Que vamos gañar de 6 puntos, ben, xogando ben. Bueno, pois estamos aquí recorrendo Santiago, porque está a cousa complicada en agosto, pero encontramos outro obradoirista máis. Aquí estamos, verdad, con... Hola, Jorge, buenas, ¿qué tal? Bueno, a plantilla este ano que che parece? Bueno, me parece una buena plantilla, sí que igual todo el mundo esperamos algún fichaje más así estrella, pero bueno, lo veo una plantilla que se conoce del año pasado sobre todo y esperemos que las nuevas piezas pues puedan aportar su granito para el equipo. Vale, e o xogador revelación que crees que vai ser este ano? Claro, de los nuevos no conozco mucho, pero bueno, te voy a decir Barcelo, venga, de los del año pasado, claro. Vale, e un partido estrella que che chame a atención que estés desexando que pase, cal sería? A ver, salvo los típicos del Barça, Madrid, así los grandes, pues coño, el Breogán. Y bueno, el Girona también, así por Moncho, pero bueno, eso sobre todo. Perfecto, pois moitas gracias, seguimos.